Bueno, Miguel, pois acaba de pasar a Pascua, xa levamos máis dun mes de cuarentena. A que dedicas todo este novo tempo libre que tes que non podes pasar nun parque ou no pub? Pois a ver, estoume metendo no mundo da empanada, que Que rico. nunca probara facer unha e xa levo 3, vai unha por fin de semana, estou institucionalizando os sábados como o día da empanada e vou mellorando a técnica, o primeiro día fixena de atún, segundo día probei con vieiras, bueno, as vieiras que se poden atopar nun supermercado de aquí, e o terceiro día volvín facer de atún e mesmo fixen un bolo de pan aí con fariña polaca da tenda de produtos polacos do lado da casa. E a verdade é que estame saindo ben, nunca probara, tiña algo de respeto e medo polo tema da masa e demais, pero nada, moi ben, contento. E ti que? Moi ben, xa me tarda que me fagas unha cando volvas a Londres. Si, home, cando volvas xa che fago. Pola miña banda, pois a nivel culinario estoume dedicando á pizza tamén, amasando desde o principio, todas as fins de semana, e así a nivel, digamos, intelectual ou cultural, estoume dedicando a escoitar máis podcasts, entre eles un que me está gustando moito que se chama EU Confidential, Unión Europea Confidencial, que fai a páxina web Político, que está especializada en política europea, que é algo do que eu moito non sei, entón pareceme interesante ver como funciona a euroburocracia. Algunha lectura? Claro, era o que che iba a dicir agora, así como fricada intelectual, pois estou a piques de empezar a ler O Capital de Marx. Chégame o primeiro volume este venres, coa súa guía de lectura por David Harvey, e así que esa vai ser o meu obxectivo final da cuarentena, ler ou polo menos o primeiro volume do Capital. Home, diríache que o mellor hai lecturas máis contemporáneas ou interesantes para facer nunha cuarentena, pero o certo é que o Capital ven moi ben para o podcast de hoxe, porque imos falar de traballadores, de clase traballadora e de inmigrantes traballadores no Reino Unido. Dentro intro. Think about Brexit. What's that? Order! The nose to the left, 432. With the light, with the music. Very welcome everybody here. A Brexit question in English, if you don't mind. Bueno, no, hombre, no vamos a hacer. Venga, adelante. ¿Quiere usted hacer el puñetero favor de largarse de aquí y de... No va usted a hacer nada ya. Would you like a cup of tea? Yeah, sure. Go on, have a cup of tea. Thank you, thank you. I hope they won't mind if I mention in particular 2 nurses who stood by my bedside for 48 hours when things could have gone either way. They're Jenny from New Zealand, Invercargill on the South Island to be exact, and Luis from Portugal near Porto. And the reason in the end my body did start to get enough oxygen was because for every second of the night they were watching. Miguel, este non é And they este were que está thinking falando of non é being Boris caring Johnson, saiu xa and da UCI. making Sí, Boris Johnson saiu o venres, sí, I despois de knew 2 noites ali en cuidados intensivos, that is hard. saiu xa. Non está exercendo de primeiro ministro aínda, pero xa está san e salvo na casa. E entón saiu da UCI xa se puxo a dar unha rolda de prensa ou como é? Bueno, foi unha mensaxe que deu a fin de semana ao país, no que quería agradecer ao NHS, ao Servizo Público de Saúde e aos seus traballadores o esforzo que fixeran por salvarlle a vida. Foi bastante dramático, e eu vino bastante emocionado. Non sei se a ti che deu a mesma sensación, pero eu cando vin o vídeo deu unha sensación de que estaba aí a piques de chorar. Bueno, con Boris Johnson nunca sei se é verdade ou é mentira o que as sensacións que transmite. Pareceme Eso tamén tamén é certo. o no xeito no que comunica pouco transparente ou pouco honesto. Sí, eso pode ser. Pero bueno, eu entendo que despois dunha situación na que te ves aí ao borde da morte, o mellor quitas un pouco a careta de político, non? Pero bueno, a mensaxe sí foi moi emotiva e tivo así o seu simbolismo, porque, bueno, máis alá de agradecer a todos o personal sanitario o trato que lle deron, falou en concreto de 2 enfermeiros, unha enfermeira neozelandesa e un enfermeiro portugués, de Aveiro concretamente, porque foron eles quen estiveron con el máis ao pé do canón, aí durante 48 horas, vendo que todo estaba ben. E claro, esa mención faise nun país como o Reino Unido, no que se leva falando de inmigración durante casi 10 anos, e, bueno, foi unha das causas de que agora estean fora da Unión Europea, de feito. Claro, pareceume, sí que cando eu estaba vendo o vídeo,
e comezou citando a todas as persoas que o atenderon e citou moitos deles nomes ingleses. Eu dicía, ui, non me creo que na unidade de coidados nos que estivo Boris non houbese ningún inmigrante. Xa despois cando dixo, bueno, quero agradecer, e destacou as nacionalidades, o feito que destaque as nacionalidades sí que me chamou a atención, e aí ten que haber algo de intencionalidade, non? Tamén, de dicir, bueno, pois, foi un enfermeiro portugués, foi unha enfermeira neozelandesa, mira que integradores somos e recoñecemos un pouco o papel da emigración en manter o servizo de saúde. Non che deu a sensación de que había unha mensaxe aí un pouco máis profunda? Sí, a min tamén, porque, bueno, de Nova Zelanda podo entendelo, é a Commonwealth, pero Portugal é o sur de Europa, é a Unión Europea, entón ese tipo de detalles, ademais non foi unha rolda de prensa recén saído do hospital, foi unha declaración institucional, un discurso preparado, estou seguro de que pasou 100 veces polos asesores de prensa, así que sí, eu cando escoitei pensei o mesmo, e tamén pensei, ti crees que despois dunha experiencia así pódese ablandar o corazón brexitir dunha persoa como Boris Johnson, mesmo se eres primeiro ministro? Ti crees que nun político, a pesar de ter esa responsabilidade, unha experiencia así che pode facer cambiar de opinión ou non? Bueno, non, a ver, Boris Johnson co tema migratorio sempre foi unha persoa con moitas contradicións. Cando ele era alcalde de Londres, claramente tiña unha postura pro migración, era unha destes conservadores, entre aspas, liberais que querían unha cidade aberta e tal. Entón, cando Iso é certo. Boris e mesmo cando se comezou a reconvertir en brexitir, el non facía tantísimo fincapé no tema migratorio hasta xa moi tarde. Incluso para lanzar ahora estas liñas duras manda a Priti Patel ou a xente máis asociada co conservadurismo social do seu partido. Entón eu creo que no fondo Boris Johnson non é unha persoa tan hostil cara á inmigración. Para min a pregunta é se esta crise vai facer que se valoren mellor en xeral o papel da inmigración na sociedade e na economía, pero non tanto polo que vai a facer Boris Johnson, que Boris Johnson fará o que lle sirva a Boris Johnson para manterse no poder, senón o impacto que pode ter isto na opinión pública máis en xeral. Claro, porque todo isto acontece nun momento no que está moi vivo, moi presente no Reino Unido o debate sobre os traballadores clave, o que aquí lle chaman os key workers, eses postos que son necesarios para que a sociedade continue funcionando mesmo nun contexto de pandemia global, pois que haxa xente nos hospitais, que haxa xente recollendo a froita no campo, que haxa xente transportando aos supermercados e que haxa xente nos supermercados vendendo. E claro, neses sectores, pois no Reino Unido son sectores nos que a poboación inmigrante ten un peso moi importante. Se pensamos na hostelería non porque está pechado, pero se pensamos nos traballadores de supermercado, se pensamos nos sectores dos coidados, se pensamos nos sectores do transporte ou do reparto, aí hai porcentaxes moi altas e falaremos un pouquiño máis adiante das porcentaxes concretas na parte da entrevista. Pero sí, hai unha dependencia enorme. Agora, por primeira vez pois, na última década, estáse visualizando o que achega toda esta xente á sociedade. Non se recurre neste momento de crises ao executivo de contas da empresa de relacións públicas, non. O que precisas é o repartidor de Amazon e o que precisas é ao traballador de supermercado, non ao deseñador gráfico para Pinterest. Claro. E en liña co que dicías antes, eu tamén me pregunto sobre ata que punto a clase traballadora e os inmigrantes que están neses postos poden tomar conciencia da importancia do seu traballo e precisamente reivindicar mellores condicións laborais. Bueno, non só polo feito de ser un traballo fundamental para que funcione a sociedade e se manteña a economía funcionando, sino tamén polo esforzo que están facendo, non? Eu outro día a Channel 4 sacou unha reportaxe destas longas que fan falando precisamente desto, dos key workers, e había un repartidor, un rider de Deliveroo, destes que levan comida a domicilio, que dicía que nin nas épocas de Nadal, que cando máis pedidos hai, tivera tanto traballo, e que se sentira algo como fascinante cando ás 8 ia coa súa moto por unha estrada,
por un barrio residencial de Londres e a xente estaba aplaudindo fora aos traballadores do NHS, aquí no Reino Unido tamén se fai, igual que se fai en España, e a xente lle aplaudía e lle dicía bravo Ryder, en plan, gracias polo traballo que estás facendo, e que dicía que sentira algo pois que nunca antes sentira, non? Porque a verdade é que ser rider, pois ese tipo de postos de traballo non é algo no que a xente se meta de forma vocacional na maior parte dos casos e socialmente pois non é algo que teña prestixio, por así dicilo. Entón, ata que punto esta crise do coronavirus pode axudar a que recuperen o prestixio? Eu penso que pode axudar e penso que o que saia de aí pode ser moi interesante agora pois de reclamar dereitos laborais ou non sei, tú como ves? Sí, concordo e, a ver, a verdade é que se falamos de migración e de opinión pública ou de actitudes da opinión pública cara á emigración no Reino Unido, aquí establecense, pois, unhas xerarquías moi claras. Non é que no Reino Unido sexan particularmente hostís á emigración comparado con outros países, pero sí que teñen opinións moi claras sobre que tipo de perfís queren ter. Entón, pois, por exemplo, a máis un 75% creo da xente di que están de acordo con que veñan máis xente para traballar no NHS ou manter o nivel máis ou menos igual. Tamén falamos de porcentaxes moi altas cando de aceptación de cara a novos inmigrantes cando falamos de traballos que requiran unha alta formación. Pero son eses traballos os que ti estabas falando dos riders de Deliveroo ou dos traballadores do supermercado que son os que se consideran baixa cualificación e nos cales a maior parte da opinión pública quere reducir o número de xente que chega. Entón, para min sí que hai unha ventá de oportunidade de poñer en valor a este sector que a día de hoxe, pois como dicías ti antes, está completamente esquecido ou vilipendiado. E pareceme importante que algúns comentaristas, digamos, dos programas populares, non da prensa especializada, estén cambiando un pouquiño o chip a respecto da narrativa en relación á inmigración. Hai un presentador aquí moi polémico, Piers Morgan, foi director na súa época do Daily Mirror, foi xuiz de Britain's Got Talent e agora presenta un programa en ITV na mañá, o que se chama Good Morning Britain, que é o típico programa de pola mañá, que ve a xente que queda na casa. Entón é un perfil demográfico. Como definirías? Sería como o Ana Rosa Quintana do Reino Unido, non? Algo así, poderíamos decir. Buah, é que mira que a mí non me gusta Piers Morgan, pero creo que é mellor que Ana Rosa Quintana. Bueno, pode ser que teña algo máis de nivel intelectual, pero a franxa horaria e o tipo de contido ven sendo Sí. el programa de Ana Rosa, para que nos entendamos todos. Sí, algo así. Pois estaba facendo outro día unha reflexión interesante, a pesar de que viña dun punto, eu creo, a historia, el estaba reflexionando con que unha persoa que traballaba para el definiuno como unha persoa que traballa para el. Eu deduzo polo contexto que debía de ser a súa asistenta ou alguén que lle traballa na casa, que estaba falando con varias amigas a través dunha chamada en Zoom ou Skype ou algo así, e que ela era filipina e todas as súas amigas eran filipinas e todas as súas amigas estaban traballando no servizo de saúde. Entón, Piers Morgan, que por, a pesar de, pois eso, ser xornalista, de ter moita experiencia, pois debeu de ter a epifanía nese momento de darse conta de que, vaya, hai moitos traballadores inmigrantes no NHS, hai moitos filipinos é unha das nacionalidades máis comuns en determinados sectores do servizo de saúde. Entón facía esa reflexión, decía, claro, a importancia da emigración no servizo de saúde é enorme, temos que ser máis serios cando falamos das achegas que fan as comunidades inmigrantes. E o día seguinte seguiu co tema e falaban pois dun refuxiado sirio que agora traballaba na limpeza das unidades dedicadas ao coronavirus nun hospital e do valor que tiña esta persoa e de todo o que estaba chegando á sociedade e de que cando se fala de migración hai que fuxir de debates histéricos e recoñecer as achegas das comunidades migrantes. Bueno, de que a min Piers Morgan non é santo da miña devoción, pareceme moi importante que unha persoa como el e coa plataforma que ten el e co tipo de público que chega que este traballando neste discurso. Por eso a min se me abre un pouco a esperanza, non, de que poida cambiar. Eso sí, os comentarios e as respostas en Twitter metían medo, non, porque sempre era o tipo de sí, esa filipina moi bien, pero e los que vienen aquí a vivir de benefits, que?
Entón esos Bueno, comentarios tamén os tiñan. Pero polo menos é Piers Morgan, non? Quen está abrindo ese debate e non unha persoa hiperideoloxizada desca. pero sí, eu tamén teño esperanza de que despois desta crise, pois, nestes sectores se poida recuperar un pouco o orgullo de, bueno, pois de clase traballadora e o espírito de autoorganizarse pois para mellorar as condicións laborais. O reto ou un dos desafíos que eu lle vexo a isto é que precisamente por ter porcentaxes tan altos de traballadores inmigrantes, iso pode ser un problema pois a hora de organizarse en sindicatos, porque, bueno, é un dos grandes problemas que eu creo ten o sindicalismo hoxe en día, non só no Reino Unido, sino en Europa, que entre as poboacións migrantes sindicarse é máis complicado, hai como máis barreiras, non só culturais, senón tamén lingüísticas, e iso pode ser un problema. Pero, bueno, penso que sí que despois de crises como esta poden xurdir movementos así inesperados deste estilo. E enlazando con isto, lía a pasada semana unha reportaxe moi curiosa en Bloomberg na que falaban dunha investigación que analizara como evolucionaran os salarios despois das pandemias históricamente e remontábanse á época da peste negra. E o que dicían, a conclusión a que chegaban era que sempre había unha tendencia á alza dos salarios despois deste tipo de epidemias, porque os traballadores tiñan máis a sartén polo mango. Despois da época da peste negra, lóxicamente, unha poboación diezmada, hai menos man de obra, é máis fácil reclamar, non hai tanto parado aí fora esperando para traballar por ti, así que súbeme o soldo, que senón che fago folga. Pero mesmo en epidemias e en situacións de crise sanitaria máis recentes en Asia, ese estudo dicía que subían os salarios. Entón, bueno, pois pregúntome se o mellor nestes sectores pode pasar algo similar a iso despois do coronavirus. Pois está por ver como reacciona pois tanto gobernos como empresas, pero volvendo un pouco ao que dicías ao principio, non? De recuperar o orgullo de clase, paréceme moi interesante que algúns destes sectores dos que estamos falando son precisamente os sectores que se consideraban perdedores da globalización. Xa sexa porque foron traballadores ou traballadores da industria, que agora en algúns sectores está a pleno rendemento, pois para producir para o que faga falta, pois pensemos na industria alimentaria e tal. Pois tamén ese sector como sectores e traballos novos que se crearon no sector servizos a raíz da globalización que foron moi precarizados, non? Entón nestes grupos de perdedores da globalización son quizáis onde se está poñendo o foco e que haxa un pouco de orgullo de clase de valorar o traballo que se fai, paréceme que se esa é a saída desta crise, pois que vai a ser moi positivo e que pode ser o xerme pois de cambios máis positivos, pois o que dicías ti dos salarios ou repensar como funcionan outras áreas da economía. Pois sí, pero bueno, hoxe non imos falar só nos diso, non? Pois non, hoxe temos unha terceira voz, imos entrevistar a Mariña Fernández Reino, que é unha investigadora viguesa que está traballando no Observatorio das Migracións na Universidade de Oxford. O Observatorio das Migracións é unha desas institucións de referencia tamén para moitos xornalistas cando buscamos datos relativos á inmigración. De feito, descubrímola porque eu estaba preparando unha documentación para un artigo que nos pediron en Galiza, estaba buscando datos sobre a migración e vin un informe pois que estaba asinado por unha persoa chamada Mariña Fernández Reino. Entón eu xa sospeitaba, aquí ten que haber unha orixe galega, efectivamente, de Vigo. Pois nada, Mariña é socióloga, está especializada en metodoloxías cuantitativas e ten dentro dos seus intereses investigadores, pois están as desigualdades, educacionais en minorías étnicas, a integración socioeconómica de inmigrantes e a discriminación de migración no mercado laboral. Que tal, Mariña? Moi ben, encantada de estar aquí no vosso podcast. Nada, encantado de terte aquí. Antes, Miguel e eu estamos falando de todo o importante que están sendo todos estes traballadores clave, xa sexa no servizo de saúde, sexa nos supermercados.
que presenza ou que importancia teñen os traballadores ou as traballadoras migrantes nestes sectores? Pois en moitos dos sectores claves dos que máis se fala na actualidade, dado a pandemia do coronavirus e no de saúde, pero tamén outros sectores como transporte e almacenamento, precisamente en referencia aos supermercados, e tamén a xente que se dedica a traballo social, digamos, e cuidado de xente maior. E neste caso a presenza nestes sectores da poboación non nacida fora do Reino Unido, fora do Reino Unido é bastante elevada. Por exemplo, no sector de saúde e de cuidados en xeral, un 20% da poboación é nacida fora do Reino Unido. E, de feito, un 15% é de fora da Unión Europea. É dicir, o peso que ten no sector sanitario os traballadores de fora da Unión Europea, en moitos casos, pois, como exemplo que dixo Piers Morgan, no? de traballadores filipinos e tamén de subsaharianos, indios, é bastante elevado, un 15%, pero tamén outros sectores como, por exemplo, o transporte, un 26% traballadores migrantes, un 10% da Unión Europea, a maioría de países do este da Unión Europea, bueno, que lle chamamos do este, non? Pero de Polonia, os que se incorporaron á Unión Europea máis tardíamente, teñen moita presencia en digamos, en sectores ou en traballos que se consideran, non, de baixa cualificación, pero que precisamente a día de hoxe pois, se considerados importantes, non? Como pode ser no transporte, o almacenamento, limpeza, etc. Claro, íamos a preguntar por iso, por si había diferenzas en función do sector nas orixes desa migración, porque a priori un sí que asocia, pensa no servizo público de saúde e pensa, bueno, hai moitos enfermeiros doutores procedentes do sur de Europa e ao mellor noutros postos pois máis relacionados co transporte, co traballo de caixeiros en supermercados, un pensa máis en subsaharianos, en xente do leste de Europa. Como é un pouco, cal é a radiografía por sectores diso? Pois no sector sanitario de saúde en xeral, que o cal inclúe tamén non só digamos, o persoal médico, enfermeiros, sino tamén, bueno, pois xente que traballa nos hospitais, centros médicos. É verdade que hai un 20% de poboación inmigrante nacida fora do Reino Unido, un 5% europea, que, bueno, relativamente elevado, pero sobre todo a presenza, digamos, que notamos máis en términos numéricos e de fora da Unión Europea, sobre todo da África subsahariana. Isto é así porque se recrutaron moitos médicos e enfermeiros de países como Kenia, Nixeria, xa desde os anos 90, e moitos pois quedaron aquí. Tamén hai o estereotipo, no, do médico indio, que tamén é verdade que ten bastante presenza os indios neste sector. Pero, por exemplo, noutros sectores como de informacións, novas tecnoloxías ou comunicacións, o peso, por exemplo, da poboación india e de traballadores migrantes indios é moi elevada. Entón, aí, digamos, que o estereotipo tamén funciona. Noutros, como, por exemplo, que son traballos que se consideran, digamos, de baixa cualificación, pero que eso non quere decir que non sexan traballos relevantes, como pode ser o de, digamos, traballo social e cuidados, sobre todo a poboación maior, tamén o sector de transporte, na construción. Aí hai unha presenza de traballadores do leste de Europa bastante elevada. Entonces, é verdade que varía según o sector. Isto en parte ten que ver co sistema de selección dos fluxos migratorios que, bueno, tal como funcionou ata agora, non? Que para vir de fora da Unión Europea era moito máis difícil e exixíase un nivel educativo elevado, digamos, iso para unhas profesións determinadas, e, sen embargo, pois, como serás cidadán da Unión Europea, bueno, isto seguirá sendo así ata o ano que ven, pois tiñas liberdade de movimento e de traballo, non? Entonces, calquera persoa de calquer país de Europa podía moverse aquí sin necesidade de ter unha oferta de traballo dun sector concreto, non? E isto foi o que pasou con a emigración que houve moi grande dende mediados dos 2000 do leste de Europa, sobre todo de Polonia e de Rumanía. E moitos destos traballadores, aínda que o mellor no seu país de orixe teñen unha educación, un nivel educativo, digamos, universitario, na práctica aquí traballan en traballos que se consideran de baixa cualificación. Estamos falando de todo isto nun momento no que está moi presente ao debate sobre o futuro sistema de inmigración que terá o Reino Unido. A proposta que fixo o goberno é implantar un sistema por puntos, similar ao de Australia.
Até que punto unha economía como o Reino Unido pode ser golpeada por un cambio na política migratoria así? Ti pensas que o goberno terá que replantexar a súa postura sobre este tema a raíz desta crise do coronavirus ou pensas que por uns anos pode continuar a economía funcionando cun sistema novo de visas como que plantexan agora? Bueno, hai dúas cousas, non? Aquí o sistema migratorio que en teoría vai comezar sin nada ao cambio, ainda que, con dada a situación actual, pois ainda hai un pouco de incertidume, non? Se o mellor a transición, digamos, a nova política migratoria realmente se vai acabar producindo 1 de xaneiro do ano que ven ou non. Pero, asumindo que isto vai manterse o calendario que estaba previsto, digamos, sí que foi un cambio, supón un cambio radical na política migratoria do Reino Unido. O que é importante ter en conta é que, por un lado, esta política nova migratoria é unha liberalización para a xente que ven de fora da Unión Europea, é dicir, comparado coa política de Theresa May, digamos, dos últimos anos do goberno conservador, hai unha liberalización nesta nova proposta porque rebaixanse os requisitos de acceso para os inmigrantes de fora da Unión Europea, os extracomunitarios. Poden entrar cun avisado de traballo con un nivel educativo algo máis baixo e o salario mínimo exixido para obter ese visado de traballo tamén se rebaixa. Entón, por un lado, hai unha liberalización para os extracomunitarios nos requisitos de acceso a unha visa de traballo, pero, por outro lado, hai unha restricción moi grande aos fluxos migratorios da Unión Europea, xa que se remata coa liberdade de circulación, traballo e de residencia, non? Que é un dos pilares fundamentales da Unión. Entón, neste senso, cal vai ser o efecto total? Por un lado, é verdade que se relaxan, ou se liberalizan os criterios de acceso dos non europeos que, por un lado, son os que máis contribúen aos fluxos migratorios cara ao Reino Unido. E son os que máis medraron, ademais, nos últimos 3 anos, non? De xente de fora da Unión Europea. E, sin embargo, restrínxense aos de procedentes da Unión Europea. Probablemente isto vai facer que veñan aínda menos traballadores da Unión Europea, que xa viu decrecendo o número de persoas procedentes da Unión Europea que se movía ao Reino Unido nos últimos 2-3 anos. Sobre todo desde o referéndum do Brexit, os fluxos migratorios da Unión Europea foron disminuindo, tamén por outras razóns, non? Pola recuperación económica do sur de Europa, entonces tamén hai, digamos, unha migración de retorno, pero tamén baixan os fluxos de xente que ven, por exemplo, de España a Reino Unido, e tamén, porque o mellor hai por varias causas, non digamos que sexa só esa diminución dos fluxos só unha cousa do Brexit. Pero é importante, isto a veces se esquece a xente de comentalo, non? Que esta nova política por puntos sí que é moi restrictiva para os europeos, pero comparada coa que existía antes supón unha liberalización para os extracomunitarios. Entón, o efecto global non ten por que ser necesariamente que diminúan os fluxos migratorios globais, non? Sí, pero unha cuestión que nos sempre chamou moito a atención desta política que está moi aliñada, pois digamos, coa opinión pública británica e do tipo de migración que eles queren, é que aínda que, como ben dís, sí que liberaliza o acceso a visados para xente extracomunitaria, tamén penaliza moito en xeral o tipo de inmigración non cualificada, que, como comentaches antes, é moi relevante para algúns sectores e supoño que tamén en particulares cidades. Nós os dous vivimos en Londres e vese que hai sectores que en Londres ten moita dependencia da man de obra pouco cualificada, aínda que odio o termo pouco cualificado, pero bueno, é como lle chaman. Esta política migratoria non vai ter un impacto moito máis duro neste tipo de sectores? Sí, a ver, eso é unha das polémicas máis grandes que existe coa nova política migratoria, porque en sectores, digamos, que se consideran, non, de baixa cualificación, que soe ser, non quere decir cualificación ao final é moi xeral, non, pero simplemente supoño é un tema máis de que o nivel educativo exixido non soe ser moi elevado e tamén que o nivel de salario soe ser baixo, non, que o nivel educativo exixido sexa algo máis baixo non quere decir que sexa de baixa cualificación, porque, como sabemos todos,
pode ser un camareiro moi cualificado ou non cualificado, non? Calquera traballo pode facerse ben ou mal, entón é verdad que falar a veces de alta ou baixa cualificación pode ser confuso, non? Dar pé a confusión. Pero sí é verdade que nestos sectores que se consideran así, por exemplo, o sector da hostelería, un 27% dos traballadores é nacido de fora do Reino Unido, no sector de transporte ou de construcción tamén é unha porcentaxe de máis do 20%, e é certo que nestos sectores en particular están sobrerepresentados os traballadores europeos, sobre todo do este de Europa, non? Polacos, rumanos, etc. Claro, e, por exemplo, outro sector que é tamén moi importante o dos temporeiros agrícolas, que a estimación que se di é que máis dun 90% destes traballadores son europeos. Entón, claro, hai sectores concretos que seguramente a curto prazo van a estar moi golpeados por esta restricción aos fluxos, digamos, non cualificados, entre comiñas, non? Que se vai facer? Por agora o que dixo a secretaria, ministra de Interior, é que en teoría esos sectores deberon terse introducido novas tecnoloxías para non precisar, digamos, ser tan intensivos en man de obra. Bueno, é verdad que en algúns sectores sí que é verdade que se podería ter invertido máis, non, en tecnoloxías do sector agrario, etc., pero noutros é difícil, non, que os traballadores teñen que estar aí, non se poden reemplazar, digamos, por unha máquina, digamos. Por exemplo, poñamos o exemplo da xente que se dedica aos coidados, que é unha xente que non vai poder obter unha visa de traballo, os coidadores, por exemplo, e que é un sector fundamental onde non a maioría, pero unha gran parte dos traballadores é de fora nacido fora do Reino Unido. Entón, a curto prazo está claro que hai sectores que van ter escasez de man de obra. Eso é moi probable. Que a medio longo prazo está claro que por agora, porque os cambios de política tamén é incerto decir o que vai pasar, non? Se hai un cambio de goberno, se o mellor a presión de determinados lobbies industriales é moi forte, e que o mellor se acaba abrindo unha ruta, digamos, para visados para traballadores non cualificados. Dubido que isto acabe sendo así, a verdade, porque o goberno está moi firme en que non vai a considerar este tipo de visados, aínda que no borrador que se fixo desta política migratoria no goberno anterior de May sí que consideraba, non, este tipo de visados por un ano. Eu penso que por agora non. O que non sei moi ben é como van facer, porque é verdade que, poden recurrir a visas a determinados traballadores temporais, como os traballadores xóvenes, por exemplo, que veñen por un ano ou 2 anos ao Reino Unido, pero hai determinados traballos, digamos, que vai ser difícil que atope unha sustitución inmediata, non? En traballadoras locais ou autóctonos, porque teñen demasiada, digamos, un porcentaxe moi alto de población inmigrante traballando aí. Entón, é incerto, é verdade, no corto prazo probablemente vai haber sectores que sufran, sí, é bastante probable. E falaba antes do arte de opinión pública, ti crees que despois dunha experiencia como a da coronavirus, que ten un punto de ser algo traumático, a opinión pública británica podería suavizar ou flexibilizar un pouco a opinión que ten sobre a cuestión migratoria, sobre os beneficios da emigración ao Reino Unido ou non? Bueno, a ver, pode ser, é incerto agora mismo, porque tamén depende moito de que profesións ao final a xente ou a opinión pública identifique como os profesionais, digamos, esenciais, non? Que non só, porque probablemente a xente que ven con visado de traballo para traballar no sector sanitario non vai ter problema para seguir vindo, porque se consideran ocupacións onde hai unha escaseza de man de obra e, polo tanto, vai seguir habendo facilidade para reclutar traballadores estranxeiros nesas ocupacións, pero noutros sectores, como, por exemplo, o sector de coidados, non? De xente maior, a xente que traballa, por exemplo, nas residencias de xente maior, ou, por exemplo, sectores como os de hosteleiros, onde hai unha porcentaxe de traballadores inmigrantes é tan alta, ou de novas tecnoloxías. É verdade que hai sectores que non van ter facilidade para vir, porque non se consideran traballos cualificados, pero que a porcentaxe de inmigrantes a día de hoxe é moi alta. Entón, pode ser que é verdade que na situación actual, sobre todo se prolonga no tempo e se visibiliza, como creo que sí que se está visibilizando, ¿no? O peso da poboación inmigrante en determinados sectores, digamos, as actitudes dos británicos sexan máis positivas, que aínda así hai que decir que comparado con outros países europeos
as actitudes xerais, digamos, de media da poboación británica cara a poboación inmigrante non son tan negativas, digamos. É verdad que en todos os países hai unha maioría sempre que está en contra de, bueno, que prefire que non cheguen novos traballadores inmigrantes. Eso, digamos que a opinión negativa é algo que existe en todos os países. Lo que pasa que logo hai uns que son máis que outros, no? O Reino Unido tampouco se caracteriza especialmente comparado, por exemplo, con países como Bélxica, Austria, incluso Alemania, pola súa, digamos, especialmente oposición á población inmigrante. O que sí que é certo que o debate durante a época do Brexit, sobre todo digamos, o ano previo, o ano durante que foi o Brexit e o tempo posterior, sí que se polarizaron moito as actitudes, non, con respecto á poboación inmigrante, precisamente porque ese era un dos temas claves na campaña do Brexit, non, un dos temas dos que máis se discutía. E o que fai, isto pasa en xeral non só no Reino Unido, sino en todos os países, cando se discute moito nos medios de comunicación ou os políticos usan moito a un determinado colectivo no seu discurso político, sexa un colectivo concreto como, por exemplo, non sei, a poboación latina en Estados Unidos ou a poboación migrante en xeral ou os rumanos, etc., se polarizanse as posturas e normalmente, como suelen ser, esos colectivos suelense sinalar no medio dun discurso negativo, suelen polarizarse cara ao lado negativo, é dicir, aumentan as actitudes negativas. Polo tanto, é verdade que se agora a poboación, por primeira vez quizás en bastantes anos no Reino Unido, non, aparece a población inmigrante na prensa outra vez, pero con un contexto, con un discurso máis positivo, sí que é verdade que, polo menos a curto prazo, é probable que iso teña un impacto positivo nas actitudes da xente. Pero é incerto saber que vai pasar de aquí a un ano, por exemplo, non? Si, depende moito de como se si ese discurso se mantén, se modula, etc. Movéndonos un poquinho da actualidade da política migratoria actual do goberno, estamos nun momento no que quizáis, pois, parece que vai comezar unha nova crise económica. Hoxe o Fondo Monetario Internacional facía unhas previsións, por exemplo, do desemprego no Estado español que chegarían a un 21%, semellante ao que se chegou na crise de 2008. Nesa crise de 2008 houve moito movemento migratorio de cara aos países do sur de Europa, cara a países como Reino Unido. Podes nos facer así, xa sei que é unha gran petición pedir que fagas isto brevemente, pero unha certa radiografía do que foi as migracións post 2008 cara ao Reino Unido? Sí, bueno, isto xa, bueno, como ben acabades de resumir vos, non só en España, sino que a crise do 2008 afectou de forma especialmente grave, digamos, os países do sur de Europa, a crise da débeda, non só España, pero Italia, por exemplo, tamén estivo moi afectada, e iso fixo que os fluxos migratorios procedentes de España, Italia, sobre todo, cara ao Reino Unido, a partir sobre todo do ano 2011, 2012, ata 2014, aumentasen moitísimo. É dicir, isto vimoslo claramente nas estadísticas, como de pasaron a ser un dos, digamos, dos grupos de persoas en números, en términos numéricos da Unión Europea que viñan, non? E non chegaron a desplazar os polacos, pero, bueno, Italia e España sí que foron uns contribuidores de inmigrantes á poboación do Reino Unido. É certo que cando houve unha recuperación económica, unha parte, digamos, desos inmigrantes voltou, non? E iso sí que, incluso, ainda que sexa evidencia anecdótica, coñecemos seguramente xente que estivo 2-3 anos no Reino Unido e que logo voltou no 2015 a España a topar un traballo. É difícil saber que vai pasar agora, porque é verdad que na crise económica, lóxico, probablemente esta crise se prolonga, non? Esperemos que non sexa tan longa como a de 2008, porque foi unha recesión doble, pero se prolonga, sí que é probable que aumenten os fluxos migratorios fora de España. En principio, eu penso que co cambio de política migratoria que vai dificultar a chegada de traballadores europeos, vai ser máis difícil que, digamos, os españois ou italianos que queiran marchar vayan ao Reino Unido, precisamente porque agora vai se requerir un visado, é dicir, agora van ser tratados de igual maneira que van a ser tratados os extracomunitarios, non? Coa diferencia de que obviamente poderán vir de turismo sin visado, pero se queren vir a traballar, obviamente van a ter moitos máis impedimentos. Sen embargo, nos anos anteriores, pois, bueno, o Reino Unido formaba parte da Unión Europea, polo tanto, había liberdade de circulación e de residencia.
pode ser entón que os fluxos migratorios, en vez de vir sobre todo cara ao Reino Unido, pois ao mellor dirixanse cara a outros países da Unión como a Alemanha, non? Entón, sí que é probable, si se produce, digamos, máis que se hai esa crise, porque sabemos que vai haber unha crise, o tema é se vai continuar moito o tempo, sexa, canto de longa vai a ser esta crise, porque sí que é verdad, se é suficientemente longa, é probable que sí que a xente marche de novo. O que pasa é que o mellor o Reino Unido xa non pasa a ser un destino preferente precisamente pola restricción a traballadores comunitarios, non? E movéndonos un pouquiño máis xa ao plano persoal, xa fixo Duarte un percorrido pola túa traxectoria na introducción, pero bueno, é curioso tamén saber como se chega a unha institución como Observatorio das Migracións da Universidade de Oxford, que é unha referencia a nivel do Reino Unido e a nivel internacional mesmo. Como foi un pouco o teu percorrido persoal desde Barcelona ata a Universidade de Oxford? Pois realmente foi bastante casualidade, non? Bueno, como sabedes, eu doutoreime no ano 2013, en plena, digamos, crise da débeda, bueno, un ano despois, polo tanto, bueno, nese momento atopei traballo en Madrid, a verdade é que non sei moi ben como, foi bastante tamén casualidade, porque nese momento xusto estabanse a financiación para o mundo académico, para o mundo da investigación baixara moitísimo durante eses anos, e de feito non se recuperou en España, ainda a pesar de que houve recuperación económica non chegou a recuperarse o mundo da investigación, pero sí, estiven 4 anos ali, 2 anos deles financiada por un proxecto europeo e polo tanto esa financiación viña de fora, non? Digamos, por eso tive a oportunidade de estar ali, e o que pasa que cando acabou esa financiación dese proxecto europeo, pois, bueno, non saía nada e a verdade é que en España en xeral, polo menos en socioloxía, ou mellor noutros sectores científicos, sí que se abren máis prazas, está moi difícil, e de feito por eso hai tantos investigadores de españois, bueno, no Reino Unido, en toda Europa en xeral, en Estados Unidos. Entón, bueno, pois a botar currículums, basicamente, non sei cantos botaría, como 20 ou 30, non sei, que o que facemos, non? E boteino a todas partes, realmente non tiña ni siquiera unha preferencia de destino, prefería Europa, pero tirei a todas partes, incluso a Chile, a Rusia, e, bueno, máis que nada miraba o tipo de traballo, ¿no? Que fose así como temas de desigualdades ou de migracións, para o perfil, digamos, sociolóxico, cuantitativo, e tirei a todas partes e saiu aquí. O sea, que foi algo bastante casual, porque ni siquiera, obviamente, coñecía o centro aquí, digamos, o Observatorio de Migracións está no centro de migracións, que é máis amplo da universidade, e coñecía, obviamente, un par de persoas, pero vamos, de vista, de tela visto nas conferencias, pero nada máis, entón foi bastante casual, o sea, chamáronme, fixen a entrevista e seleccionáronme, o sea, non foi foi bastante, sí, non foi algo moi planexado. E por que elixiches migracións como área de especialidade? Que tiñan as migracións que che chamaba a atención? Non sabería como decir, a verdade. Creo que foi no meu ano de máster que fixen na Pompeu Fabra. Houve unha parte que foi máis pola profesora que tiven no cursos de Socioloxía das Migracións, que era moi boa, logo pasou a ser a miña directora de tese, e un pouco, facendo ese curso, un pouco namoreime dos temas que teñen que ver con Socioloxía das Migracións, e realmente sí, foi tamén bastante casual, porque eu antes deso, bueno, eu estudiei ciencias políticas, ni siquiera estudiara socioloxía, e ata ese momento non tiña nin idea, vamos, era un tema que, ademais, bueno, sabía que obviamente sí que ler un pouco, porque ademais a presenza en España houve un boom migratorio bastante forte nos anos 2000 e Barcelona é un dos principais destinos, pero bueno, máis alá diso tampouco tiña eu moita... Non foi como estes temas de xente mellor que ten unha paixón por un tema que a leva arrastrado desde o primeiro ano de carreira, non? Eu non, eu foi no máster, bueno, fixen ese curso, comecei a interesar, tamén supoño que porque tiña unha profesora que me parecíame moi boa, e, bueno, pois comezou así un pouco, tamén un pouco casual, digamos.
Mariña, nos non te con gotas a todos os galegos que entrevistamos, que están aquí no Reino Unido, facémoslle unha especie de xogo de rol na última pregunta da entrevista, poñéndos na situación dun posible conselleiro de Educación ou presidente da Xunta omnipotente que podería mellorar algo de Galicia actualmente. Neste caso, ti es investigadora con toda a túa traxectoria na investigación en Barcelona, en Madrid e agora en Oxford. Que políticas, que medidas, se tiveras un orzamento ilimitado, porías en marcha para mellorar o mundo da investigación en Galiza agora mesmo? A verdade é que me pillades bastante con esta pregunta porque, bueno, o meu tema de migracións, como sabedes, non é un tema moi, bueno, relevante en Galicia precisamente porque a xente de Galicia marcha, non chegan, digamos, a porcentaxe de xente nacida fora de España que vive en Galicia é bastante baixa. Pero, bueno, digamos que en xeral, pero eso tampouco sería algo particular de Galicia, diría invertir en educación obrigatoria, en educación de 0 a 3 anos. Considero que é fundamental para disminuir desigualdades, para evitar sobre todo o fracaso escolar, diría sobre todo invertir máis en educación obrigatoria. Pois con esa reflexión nos quedamos. Mariña, moitas grazas. De nada, grazas. Bueno, Miguel, que che pareceu? Pois pareceume moi interesante, a verdade é que é un gusto ter unha persoa que coñeza tanto de migracións no Reino Unido, especialmente destacaría o que dixo dos inmigrantes procedentes de fora da Unión Europea, que sí que é certo que nós, como europeos, moitas veces nos esquecemos diso, de que despois do Brexit, pois para os cidadáns da Unión Europea vai ser máis complicado vir aquí, pero os que veñan pois da India, dos Estados Unidos ou de outros países de fora da Unión, pois o terán máis doado. Falábamolo no podcast no que analizábamos este novo sistema de inmigración por puntos que vai implantar o goberno, de que para a xente de India, por exemplo, lembro sempre ese compañeiro de clase do máster de India que me dicía, claro, pero que a partir de agora eu vou competir en igualdade de condicións cun cidadán europeo por un mismo posto de traballo, mentres que cando o Reino Unido estaba na Unión Europea non había igualdade de condicións porque por ti, cidadán español, italiano ou portugués, non había que pagar unha visa e por min sí. Entón, eso era un gasto engadido para a empresa. Bueno, pois con este novo sistema sí que é certo que se van equilibrar un pouco máis a situación, non? Entre cidadáns de fora e de dentro da Unión, e a verdade é que sí que foi un punto interesante do que moitas veces non se fala. A ti que che pareceu? Que foi o que te chamou máis atención? Sí, iso desde logo foi moi interesante, pero tamén creo que particularmente en relación coa situación do coronavirus, que haxa sectores, pois como dos coidados, que teñan tanta dependencia sobre a migración, tamén amosa os puntos fracos desa política migratoria. É dicir, nunha poboación que tene cada vez máis a avellentarse, nunha poboación que a día de hoxe ten moita dependencia de traballadores que traballan nas residencias de maiores, como van a aguantar este sector sen man de obra inmigrante, como tamén dixo Mariña, son sectores nos que non é particularmente doado simplemente innovar tecnolóxicamente ou poñer unha máquina que vai a realizar os coidados, non, son sectores que dependen moito da man de obra. Entón, bueno, pareceme un tema interesante. Sí, e o dos traballadores das residencias de atención a xente maior, de feito, estivo bastante de actualidade estes días porque o goberno decidiu estender a visa dos traballadores do NHS, dos traballadores sanitarios, un ano máis, un pouco pois como premio por todo o esforzo que estaban a facer, pero non fixo o mesmo cos traballadores das residencias, cos que están coidando a xente maior. Entón, bueno, sí que é algo que estivo de actualidade. Pois ata aquí o podcast desta semana. Moitas grazas a Mariña Fernández Reino pola entrevista, moitas grazas a vos tamén por escoitarnos unha semana máis. Como sempre, por favor, suscribidevos ao noso newsletter, seguídenos en redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram, e se queredes seguir apoiando o Té con Gotas, temos unha conta en Patreon na cal podedes pagar unha suscripción mensual que nos axude a seguir con isto, patreon.com/
té con gotas e eso, suscribidevos desde un módico precio de $2,50 ata un máximo de $10. Moitas gracias por estar aí e vémonos en 2 semanas.